¿Nadie va a acompañarnos corriendo o qué? Sí. Os rascamos estática. ¿Se mantén fría? No, manténse... A ver, no viene nadie. Bueno. ¿Qué tal? Pois hoxe vamos a correr un pouco, porque esta semana solamente tivemos a oportunidade de facelo 2 veces a hora de comer. E hoxe temos a posibilidade de facelo con máis intensidade e simplemente pensando en que mañá é un gran día, que é un día onde se van a decir moitas cousas, que é un día onde vamos a mandar moitas mensaxes e un día onde os cidadáns son os propietarios do que ocurra nos próximos 4 anos. Por lo tanto, os veciños de cada concello, os veciños de cada cidade, tamén o resto de españois que votan en comunidades autónomas van a decir moitas cousas o próximo domingo e estou convencido que neste momento están valorando que é o mellor para as súas familias e que é o mellor para os seus traballos e para eles mesmos. Por lo tanto, a festa da liberdade, a festa da democracia e a festa onde o povo recupera a propiedade da decisión e protagonista de que quere que ocurra nos próximos 4 anos en todos os povos de Galicia e en todos os povos de España. O Deportivo é un gran equipo, non tuvo moita sorte en algúns partidos durante a Liga e agora ten que recuperar, ten que amarrar o resultado, depende de si mesmo, e por lo tanto, cando un depende de si mesmo, ten máis posibilidades. Eu creo que toda Galicia lle manda unha mensaxe ao Depor para que se manteña dentro dos grandes equipos de España, que decir, dentro dos grandes equipos de Europa. Estou convencido que Galicia se alegrará de que o Depor manteña a súa categoría e tamén se alegrará, por suposto, de os resultados do resto dos equipos, empezando polo Celta e empezando polos grandes equipos en todas as disciplinas deportivas que ten Galicia, con estas subidas que fixemos a primeira división de balonmano, e tamén espero desexo que o Obradoiro poda tamén subir a primeira liga do baloncesto español. Adiós, hermano. Me ha gustado la foto de... La entrevista quedó bien, ¿verdad? Preciosa, joder.